Zona Centro non ve mal a peonalización da Praza da Soria de Cambados, pero pide que se tomen medidas para non xerar consecuencias nos establecementos da zona. O colectivo de comerciantes insta ao Concello a que axilize o cambio de normativa para que se establezan uns horarios para que os vehículos de transporte poidan acceder á zona. Penso que, a voluntade é boa. Temos que ir un poquinho todos da man, o que non podemos é cerrar portas. E logo, se que pode ser positivo para un comerciante ou non, vamos a ver co tempo. Sí que necesitamos unha humanización un poquinho máis daquela zona e, vamos a ver. O que propón Zona Centro é que se permita o acceso á zona peonil deses vehículos de transporte para abastecer os locais nunhas determinadas horas do día. Planteouselle a mellor facer o que é uns horarios de carga e descarga, porque había unha problemática de cando se carga, podía ser a cargar ou a descargar por parte dos nosos asociados. Eso planteouse, quedouse de mirar por parte de José Ramón e máis por Policía Local, buscar unha maneira de buscar un horario para toda aquela zona. A Asociación de Comerciantes tamén pide que se recuperen as 6 plazas de aparcadoiro que se van perder coa peonalización. Planteouse tamén que perdíamos ali unhas plazas de garaje, unhas plazas donde vanse intentar primeiro señalizar o que é o parking da Avenida de Salnés e ampliar ali un pouquiño, a ver si apostar a incrementar as plazas de garaje que se perden abaixo, pero, en principio, vamos a ver que sea positivo, a que iso faja que se atraia xente a Cambados. Esta peonalización súmase a outras no barrio de Fefiñáns, unha zona moi frecuentada por veciños e visitantes. Os comerciantes confían en que a supresión dos coches convide aínda máis o paseo e que iso se acabe notando nos establecementos próximos. A medida vai entrar en vigor este xoves ás 9 da mañá.